Perdona mucho, ¿cómo fue la cosa? 5 votos a favor y 4 abstenciones. Vale. A aprobación, decimos, se procede da Conta Xeral do Concello de Laza para o exercicio 2023. Houve a correspondiente Comisión Informativa Especial de Contas, na que está un servidor, Manuel Ángel, Lidia, Alba e Juan Ramón. Foi aprobada por maioría, foi exposta, conta cos oportunos informes de intervención e secretaría. Foi publicada no Boletín Oficial da Provincia de Ourense do 17 de abril e consta certificado de que exposta no plazo de 15 días non houve ningunha reclamación ni nada, como conocerán os datos para os que non participan na comisión informativa. Os datos da Conta Xeral do ano 2023 no informe consta o informe de Secretaría de Intervención, como lles decía, o documento de balance, conta de resultados, estado de liquidación do orzamento, memoria, actas de arqueo de asistencias en caixa nas referidas ao fin do exercicio 2023 e certificados das entidades bancarias. A Conta Xeral, en resumen, que entendo que tuveron todos a súa disposición, ten como resultado final dereitos reconocidos no orzamento do ano 2023 €2.040.944 euros, obligacións reconocidas €2.089.506 euros, pendientes de cobro no presupuesto corriente 23.790 euros, remanente de crédito de 221.767 euros e resultado presupuestario axustado de 263.286 euros, o cual quere decir que temos un remanente de tesorería para gastos de financiación afectada cero e para gastos xerais un remanente de 198.566 euros. A partir de aí, nas contas a final de ano, a 31 de diciembre de 2023, había en a banca 126.483 euros e no BBVA, Banco de Crédito Local, 167.967 euros, o cual entendo que está todo na intervención á súa disposición. Esa é a conta e foi aprobada ca abstención dos dous grupos e ca voto a favor do Partido Popular. Alguna sugerencia, comentario ou procedemos á súa votación? Manifestado en comisión, pois nada, procedemos. Votos a favor, que son 5, abstencións son 4, votos en contra, ningún. Perfecto. Procedemos a continuar ca orde do día, que visto que volvemos a estar en eleccións, a ver se está ben este ano, que se non é moito máis, sorteo para a formación das mesas electorais para eleccións europeas do 9 de